Unha visita do delegado da Xunta en Lugo, José Manuel Balseiro, e o alcalde de Carballedo, Julio Yebra Pimentel, simbolizaba este martes o agardado remate dunha obra moi demandada polos veciños da zona. O ensanche, a habilitación de Beira Vías e pintado da estrada da Barrela a Cea no tramo lugués. A Lugo 911 foi mellorada despois de 3 fases de traballos e algunhas dificultades e queixas, incluído algún sinistro de tráfico. Así valoraban hoxe dende o goberno local e a delegación do goberno autonómico o ansiado remate dos traballos xa hai unhas semanas. As cousas cando se fan ben, pois, quero recoñecelo públicamente, do mesmo xeito que se non se fan, pois, ao gusto de todos os veciños e o meu propio, pois, evidentemente dou as queixas. Hubo unha serie de problemas noutros momentos, pero, vamos, estou ahora absolutamente satisfeito porque subsanáronse os erros que se cometeron en algunha etapa, probablemente por causas que non imputables a ninguna persoa en concreto, pero, bueno, por as razóns ou polas circunstancias dos momentos, e agora, pois, en fin, temos unha estrada, pois, moi importante, unha estrada que comunica, pois, como sabedes todos, a todas estas comarcas tanto con Vigo, como con Santiago, como con Ourense, e, bueno, pois estamos aí ao lado da autovía de Santiago, uns kilómetros, a autovía que vai hacia Vigo, e iso é unha cousa moi importante. Por aquí, por esta estrada, circulan por moitísimos camións e moitísimos vehículos todos os días, porque, en fin, pasa camións de madeira, camións de ferro, porque é o sitio máis curto, non, para comunicarse. Todo o mundo pasa por aquí, e, bueno, eso é satisfactorio para nós, porque as comunicacións son a base, son o futuro. As obras iniciáronse no ano 2016 e viñan sendo demandadas polos usuarios e tamén por representantes municipais dende tempo atrás. Posteriormente, os traballos realizados non convenceron a veciñanza e usuarios e o alcalde de Carballedo trasladou á Consellería de Infraestructuras a necesidade inmediata de mellorar os traballos. Hoxe, pois, a obra está terminada e o que se fixo foi, pois, unha rexeneración e integral de toda esta carretera, como ben dixo o alcalde, pois era unha demanda dos veciños, pero era unha demanda sobre todo o alcalde deste concello por levar esta obra adiante, onde a Xunta de Galicia, bueno, pois fixo unha inversión importante, máis de 1,5 millón de euros nas 3 etapas que se estuvo en esta carretera, pero como ahora poden ver os veciños e como pode ver calquer usuario da carretera, a carretera pois quedou, eu entendo que moi ben, nós viñamos a circular ahora por ela moi ben, e en iso consiste. A intención é que esta é unha vía de comunicación importante, ademais é unha vía de comunicación que une a dúas provincias, a parte do Concello de Carballedo, pero que une a dúas provincias e entendíamos pois, bueno, que esta obra era necesaria e por eso, desde a Consellería de Infraestructuras e desde o propio Goberno de Galicia, pois se priorizou por finalizar esta obra, igual que ayer mesmo pois anunciábamos tamén unha serie de obras que se van a levar a cabo entre finales deste ano e durante o ano 2019 cunha inversión importante tamén na nosa provincia. A provincia conta cuns 1.500 kilómetros da rede viaria autonómica e o mandatario popular lugués anunciou melloras prioritarias para 2019 dende o goberno galego. Calquera o pode comprobar. Hoxe somos, sin lugar a dúdas, a administración que mellor ten as carreteras na provincia. Moito mellor que a Diputación, por suposto, e mellor tamén que as carreteras, neste caso, do Estado. Si é certo que non vamos a dicir que temos as carreteras ao 100% reparadas. Hai algúns casos, son mínimos, algúns quedan, pero son mínimos. Pero tamén é certo que creo que durante o ano 2019 unha boa parte desos casos que quedan vamos a poder darlle solución e vamos procurar, pois, en cuestión de 3-4 anos, pois que prácticamente non quede en esta provincia ningún caso.